Creo que hai mocións de urxencia. Sí, por diversos motivos que xa coñecen vostedes. Non podemos presentar as mocións no seu momento, queríamos que se debatiran dúas mocións con carácter de urxencia, se teñen a ben. Señor secretario, en primeiro lugar hai que votar a urxencia, non? Pois que se procede. Bien, sometese a consideración do pleno a urxencia de debatir as mocións do grupo Bloque Nacionalista Galego sobre a rehabilitación do Parque do Pasatempo e sobre a adopción de medidas a adaptación de centros de ensino á situación COVID-19. Votos a favor? Gracias. Acórdase a urxencia por unanimidade. Voceira nacionalista, ten vostede a palabra para a primeira moción. A do Pasatempo, non? A do Pasatempo, creo que é así. Sí. Moitas grazas. O 6 de novembro de 2018, o BNG logrou un acordo unánime no Parlamento de Galicia para rehabilitar o Parque do Pasatempo de Betanzos e declararlo ben de interese cultural. O acordo, suscrito por todas as forzas do Parlamento, recoñecía o Parque Enciclopédico como patrimonio singular de todas as galegas, a par que memoria viva dunha etapa de historia do noso país, oculta para as xeracións presentes. O Pasatempo betanceiro, ordanza dos García Naveira, resulta toda unha enciclopedia da época, deseñado a xeito de parque, onde o visitante non ten máis remedio que desfacerse en preguntas e porqués sobre a cultura universal dentro dunha sociedade pechada e dominada pola religión que colaboraba na explotación, mantendo a ignorancia e a sumisión como principio universal. O Pasatempo sofriu ao longo de anos múltiples mutilacións e deterioro e na actualidade atópase nunha grave situación, talo derrube parcial de varios estanques, as actuacións erráticas na construción feita nos 90. Todo el, ademais, en perigo estrutural a causa das vibracións producidas polo tránsito, rodado na estrada que ameaza a parte mellor conservada do parque. Durante moitos anos o BNG veu traendo a este pleno múltiples iniciativas relacionadas co abandono que o Pasatempo foi sometido. Propostas de rehabilitación, postas en valor, musealización, que bateron coa falta de interese do actual propietario do parque, o Concello. E tamén da outra administración competente en materia de patrimonio, a Xunta de Galiza. O Concello presentou un anteproxecto de actuacións asinado por varios arquitectos expertos en patrimonio xa no 2016 que urxía actuar sobre problemas de filtracións, humidades, fendas e outras ameazas directas para a conservación do parque, como a estrada de circunvalación que discorre pegada a él ou a pasarela de ferro que descansa sobre o muro que parcialmente se ve ao baixo. Desta contía, a Deputación da Coruña comprometeu o pasado 23 de marzo de 2018 598.998,40 euros que se destinarán ás obras de rehabilitación en setembro as obras de rehabilitación en setembro dese, o Concello de Betanzos aprobou destinar 200.000 euros de remanente do anterior exercicio a estes mesmos traballos. O investimento foi presentado a semana pasada e aprobado en plena Deputación aínda o pasado xoves. Mais falta que a Xunta cumpra, que recolla o investimento que o acordo unánime do Parlamento se comprometía a evidenciar que o anuncio que o presidente da Xunta fixo en febreiro de 2019 na praza do Concello era algo máis que palabras, porque nos orzamentos da Xunta segue sen haber cartos para o Pasatempo e o PP volveu pasar o rolete. Desde aquelas até hoxe para incluir contía algunha nos orzamentos da Xunta para iso. Non valen as desculpas. O parque non soporta máis desatinos que ocasionan deterioros irreparables porque o tempo corre en contra. A máis abondar, a pasada semana e a través dos medios de comunicación, o goberno local anunciaba que desistía do proxecto para investir $250.000 en reparar a pasarela que está estragando a habilidade do Pasatempo e que faría tan só unha reparación de urxencia para que non caia. Quedaría pois liberada esta cantidade no Plan Único de Deputación de hai 2 anos e, como dixemos cando quedamos sós na oposición a dilapidar estes cartos no acceso a un parque que segue a caer, que hai actuacións de urxencia para salvar o Pasatempo da ruína definitiva que ben merecen este investimento, sexa o estanque da gruta, a restauración da fonte das 4 estacións, ambos anunciados polo goberno local, ou outras actuacións de urxencia para garantir a estabilidade do conxunto. Por canto antecede, solicitamos ao pleno a corporación a aprobación dos seguintes acordos. Instar o goberno local a reclamar do goberno galego que reserve crédito nos orzamentos de 2021 para a rehabilitación do Parque do Pasatempo, modificar o proxecto de amaño da pasarela para dedicar estes cartos a consolidar as partes máis deterioradas do parque, e 2, facultar a alcaldía e o concelleiro en quen delegue a tomar as disposicións necesarias para cumprir este acordo. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa.
evidentemente, como acabábamos de manifestar, todo aquilo que teña que ver con Betanzos cos seus veciños e veciñas, neste caso, pois, co noso patrimonio ou parte do noso rico patrimonio, pois sempre terá o apoio e os parabéns deste grupo municipal do Partido Popular. Dito isto, eu penso que o Partido Popular de Galicia e neste caso, pois, o Conselleiro de Cultura ten manifestado xa en diferentes ocasións e mesmo o presidente cando estivo en Betanzos e noutros momentos manifestaron, é certo que verbalmente, o apoio incondicional ao parque. Pero sempre se falou dunha folla de ruta a seguir, unha folla de ruta que se iniciaba coa declaración BIC, que xa tivemos en febreiro deste ano, e que continuaba pola presentación dun proxecto integral no que a Xunta tamén se comprometía a colaborar técnicamente, con todo o apoio, e unha vez que transcurriran esos dous primeiros pasos, pois evidentemente, cando se soubera o custe total do proxecto integral de rehabilitación do parque, a Xunta de Galicia pois manifestaría a cantidade económica a poñer. Tamén se falou dos fondos do 1,5%, e o que non subvencionaran esos fondos, a Xunta comprometeuse a colaborar co 50% restante, de tal maneira que un 50% o puxera o Concello e outro a Xunta. Penso que o compromiso sigue intacto. Eu o que non sei, nin teño coñecemento de que se presentara un proxecto integral de rehabilitación do Parque do Pasatempo con unha memoria económica detallada que é o que se debería de cumplir por parte deste Concello para que, neste caso, a Administración Autonómica poida cumplir a súa palabra. Insisto, o compromiso penso que está intacto, mesmo a alcaldesa así o manifestou na visita que fixemos fai poucos días acompañando o presidente da Deputación, no que había un compromiso verbal que esperaba que se materializase, pero todos somos coñecedores, evidentemente, de esa folla de ruta e ese compromiso que hai co goberno da Xunta de Galicia para que a Xunta de Galicia poida reservar unha cantidade nos orzamentos do ano 2021, porque que se reserva? Cantidad al aire? Non sei. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Gracias. Voceiro socialista ou do grupo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como sinala a portavoz do BNG na súa exposición de motivos, o pasado 6 de novembro do ano 2018 o Parlamento de Galicia acordou por unanimidade a rehabilitación integral do Parque do Pasatempo, así como a súa declaración de ben de interés cultural. Acordo consumado, finalmente, o 6 de febreiro do presente ano, coa aprobación do decreto por parte do Consello da Xunta de Galicia que declara o parque ben de interese cultural. Unha consideración que se fixo esperar case 4 decenios, pero que, a bo recado, e a condición de que haxe un compromiso real de todas as administracións, cambiará o porvir da horta de Don Juan. Un compromiso real como que demostrou este goberno e a da Deputación da Coruña. Este último, e como ben saben todos, demostrou o seu compromiso a través dun convenio co este Concello que servirá para financiar os traballos que permitirán a restauración do estanque do Retiro. Un convenio con investimento de 525.000 euros, dos que 420.000 euros achegaos á Deputación da Coruña e os 105.000 euros restantes ao Concello de Betanzos. Con todo iso, segue sendo insuficiente, e a pesar deste importante investimento, a maior parte do parque segue precisando dunha restauración integral, así como a adopción de medidas urxentes de prevención de posibles desprendementos, intervencións que tamén xeran importantes inversións. É por iso que este goberno solicitou a Patrimonio o permiso necesario para o apuntalamento dun tramo do Muro da Arxentina, así como para as estadas da Gran Caverna da Terraza Terceira.
A maiores, e despois do desprendemento dunha das caras da fonte das 4 estacións, tamén solicitamos a Patrimonio permiso para actuar de maneira urxente e previr máis desprendementos na devandita fonte. Con todo isto, e ás pesas da colaboración de outras administracións, este Goberno iniciou o expediente de contratación do proxecto para a restauración integral do estanque das grutas, así como da fonte das 4 estacións. Son proxectos que precisan un compromiso real. En este caso, un compromiso real como da Deputación da Xunta de Galicia. A Administración, que cabe lembrar que é competente en patrimonio e con moitos máis recursos que este Concello ou que a mesma Deputación da Coruña. Un compromiso que, ben é certo, en principio estaba suxeito á declaración do BIC do Parque. BIC que, como xa mencionei anteriormente, foi declarado o pasado mes de febreiro. Mes ao que se referiu o presidente da Xunta de Galicia nunha reunión mantida por esta alcaldía o mes de setembro do pasado ano, data na que se comprometeu con este Concello a destinar parte dos fondos que proveñen do 1,5% cultural das entregas a conta do antigo Ministerio de Fomento aos orzamentos da Xunta de Galicia do ano 21. Orzamentos que se aprobarán no próximo mes de outubro ou novembro e onde esperemos que vayan contempladas partidas para a restauración do parque. Por tanto, é o momento de deixar as súas palabras dun lado e agora de mollarse, como fixo o Goberno de Coalición da Deputación da Coruña co seu presidente Valentín González Formoso á cabeza. E por iso que esperamos e desexamos, esta vez, sen ningún tipo de excusa, que a Xunta deixe de poñarse de lado e dunha vez poña os cartos e inclúa os fondos necesarios para a restauración integral do parque. E xa por último, en relación ao que aquí propón o BNG sobre a pasarela, debemos de sinalar que este Concello renunciou á execución da reforma integral no momento que decide non licitar esta obra incluída dentro do post-2018. Senón que este proxecto se abordará dunha maneira ou doutra, pero se abordará unha vez que podamos dicir que o parque está nunha situación de avanzada restauración. Por tanto, a día de hoxe, a nosa prioridade é centrarnos na restauración do parque, agora coa licitación desta primeira fase e posteriormente de maneira encadeada, seguir traballando para que o máis pronto posible o parque estea plenamente restaurado. Pero insisto, e xa para rematar, para ver este soño feito realidade, precisamos un compromiso real da Xunta de Galicia. Este compromiso pasa pola aportación de economías que garantan a recuperación integral do parque. Nada máis polo momento. Voceira nacionalista. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, se a excusa era carecer de proxecto integral, se a excusa era que o pasatempo non era un BIC, xa non hai excusas. Daquela xa podemos agardar un orzamento da Xunta de Galicia o suficientemente grande como para rehabilitar o pasatempo no seu conxunto. Nos presentamos unha iniciativa no Parlamento a semana pasada. Agardo que desta vez a apoien, pero apoien de verdade. Con cartos, non con compromisos. Porque compromisos xa tivemos a abondo por todos os lados. Agora necesitamos feitos. Porque o pasatempo igual non pode aguantar outro inverno. E compra actuar xa. Sobre a pasarela, de verdade que aínda queren seguir mantendo esa pasarela que fai máis dano que beneficio ao parque? Por que non deciden dunha vez por todas destinar eses 200.000 euros a onde realmente fan falta? A pasarela non é necesaria, afea o parque, destrúeo estruturalmente e non aporta ningún beneficio. Temos outras entradas para o parque, non a necesitamos. É hora de tomar decisións para todos, para a Xunta, para o Concello, tamén para a Deputación. Teñen máis fondos que poden invertir no pasatempo. Onde van os 544.000 euros do Paseo do Mandeo que non se están executando? Por que non van para o pasatempo? Sería outra metade, é dicir, outra cantidade exactamente igual a que se vai aportar agora coa Deputación e co Concello. Poderíamos abordar a maior parte da obra do pasatempo. Por favor, uns e outros, deixen os compromisos, deixen as palabras e actúen dunha vez por todas, porque o soño de todos pode acabarse. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Eu creo que fun bastante clara na miña primeira intervención. Eu non falei de excusas, eu falei de compromisos. Compromisos, quer decir, unha administración pode cumplir cando outra cumple. Non teño que repetir outra vez a folla de ruta. Vi 1,5% proxecto integral, análisis de custos, quer decir, se non se sabe cal é o custe total
de arranxar integralmente o Parque do Pasatempo, pois dificilmente pode haber un compromiso de nada. Que eu saiba, o Concello de Betanzos non lle presentou á Xunta de Galicia ningún proxecto integral valorado tal e como quedaron co conselleiro. A quen? Igual o presentaron a Xefatura Territorial de Patrimonio e Cultura na Coruña, pero que aí non se toman decisións políticas orzamentarias. Eu supoño que o compromiso que adquiriron co conselleiro, co presidente, pois é de presentar un proxecto pois ao presidente ou ao conselleiro de Cultura. Non sei, igual estou falando do que non sei. Eu o que quero que quede claro que non falamos de excusas. Nos falamos de compromisos, e os compromisos se poden facer realidade e poden ser feitos cando ambas partes cumplen coa palabra dada ou co compromiso adquirido. Entón, seremos os primeiros en reclamarlle ao goberno galego que reserve crédito nos orzamentos do 21, do 22 e do ano 30, se é necesario, para rehabilitar o Parque do Pasatempo e calquera outra parte do patrimonio de Betanzos. Creo que xa se leva demostrado, e o podemos ver todos, coas inversións que se están facendo no casco histórico, que moitos grupos, ademais, nin creían en elas. Pois poden ir a pasear cando queiran e ver o bonito que está quedando o noso casco histórico e canta xente e cantos negocios pois se poderán montar ali agora nos anos que ven. Evidentemente, nos, que seremos os primeiros, como decía, en reclamarlle ao goberno galego todo o que importe ao noso concello. O orzamento da Xunta se aprobará en outubro se o goberno do Estado lle di á Xunta de Galicia os fondos finalistas que vai aportar para que a comunidade autónoma poida facer a súa lei de orzamentos. Tampouco podemos dar todo por feito, porque exista unha maioría absoluta no Parlamento galego, moi holgada. Evidentemente, a comunidade autónoma tamén depende do Estado para configurar os seus orzamentos. Polo tanto, penso que debemos de ser un pouco máis cautos nas nosas valoracións. Engadir que, evidentemente, nos apoiaremos esta moción sempre cando o Concello de Betanzos se comprometa a presentar ese proxecto integral e valorado no sitio no que se ten que presentar e entón nos reclamaremos a Xunta de Galicia que inclúa ese orzamento no ano 2021. Nada máis que engadir, moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Simplemente indicar que esa cautela que me pide a mí ya podería solicitar tamén ao presidente da Xunta de Galicia o día 13 de febreiro do ano 2019 no día que celebramos o 800 aniversario do traslado da cidade, na que en un acto tan importante para os betanceiros fixo aquí un meeting no que se comprometeu co Parque do Pasatempo. En unhas reunións que tivo tanto o antigo alcalde Ramón García como o alcaldesa de Betanzos, hai un compromiso real. E se entregou unha memoria, un proxecto valorado de máis de 2 millóns de euros. Que iso ten o presidente da Xunta e o conselleiro de Cultura. Entón, non diga que non hai nada na Xunta, hai un compromiso primeiro, era a aprobación do BIC, xa está aprobado, pois 1,5% cultural das entregas do Ministerio de Fomento, pois comprométanse e parte desos entregas á conta do Estado, pois comprométaos co Parque do Pasatempo, pero ten que vir figurado nos orzamentos da Xunta de Galicia. Nada máis. Ben, vou explicar paso a paso cales son os compromisos e vos, señora voceira do Partido Popular, está mal informada. Mire, o Concello de Betanzos, sendo alcalde Ramón García, presentoulle ao presidente da Xunta de Galicia unha memoria valorada que facía alusión o voceiro do Grupo de Goberno por, non recordo exactamente a cantidade, máis de 2 millóns de euros, dun proxecto dunha restauración integral do Parque do Pasatempo. Facer o proxecto integral e dotar de recursos algo así, o
os técnicos e os políticos entendimos que non era posible. E ao carecer de apoio naquel momento da Xunta de Galicia, decidiuse abordar o tema por fases. Por fases. De aí o compromiso da Deputación da Coruña e con eses cartos o Concello encargou un proxecto da zona que os técnicos valoraron como que era máis urxente, porque ademais, posteriormente se produciu un derrubo nesa zona, pero era que corría naquel momento a que se temía máis pola súa conservación. Xa sendo eu alcaldesa, na única visita que tuven co presidente da Xunta de Galicia, leveille esa memoria, e el, que ten moi boa memoria, recordaba que a tiña, a mesma. E o compromiso del aquel día, e o 13 de febreiro recalcouno, foi esa folla de ruta. Primeiro, compromiso para tratar de acelerar o proceso de Vic, que, como ben saben, rematou en febreiro deste ano. Segundo, que a Xunta de Galicia solicitaría dentro dese 1,5% cultural do antigo Ministerio de Fomento esa inversión para o Parque do Pasatempo de Betanzos. Como saben, esa subvención fai frente como máximo ao 75% do proxecto que se presente. O compromiso do conselleiro e do presidente foi que, ao que non fixese frente ese porcentaxe do Ministerio, ao restante faríamos fronte a partes iguais a Xunta de Galicia e o Concello de Betanzos. Eso en cuanto a orzamentariamente falando. Pero tamén ambos, tanto o presidente como o conselleiro de Cultura naquel momento, que continúa a ser, comprometeuse verbalmente, é certo, a colaborar co Concello de Betanzos na elaboración do proxecto. Eu reunirme con el e reunirme con técnicos de patrimonio. E o compromiso é, como o Concello xa tiña un proxecto, ademais aprobado por Patrimonio, para esta primeira fase, xa tiña encargados outros para medidas urxentes que é necesario levar a cabo no pasatempo. Dende a Xunta de Galicia teríamos todo o apoio técnico para elaborar o proxecto do que restase, porque Betanzos non ten persoal propio que o faga, temos o que encargar. Entón, todo o que restase, chegado o momento, o compromiso é que dende Patrimonio se elaboraría ese proxecto. Entón, non ten agora que o Concello presentarlle un proxecto de todo o que queda a Xunta. O compromiso é que dende a Xunta, que si ten medios e persoal, se vai a elaborar ese proxecto. E o compromiso é que, cando se solicite ese 1,5% cultural, que como máximo chegará a un 75% do proxecto presentado, non sabemos a porcentaxe, pero como máximo eso, o que reste se porá a partes iguais pola Xunta e polo Concello. Ese é o compromiso que existe co pasatempo. Mentres tanto, o Concello continuará, e así o explicou o voceiro na súa intervención, encargando proxectos daquelo no que os técnicos que saben e que coñecen a situación do pasatempo consideran que é o seguinte a abordar como máis urxente para verar pola conservación do pasatempo, porque, como decía a voceira do BNG, o tempo corre en contra. E é certo. Entón, mentres tanto, nós non imos a parar. Pero en Patrimonio xa o saben, hai un acordo. E eu dixe no outro día, e digo aquí, quero creer e creo nese compromiso do presidente e do conselleiro de Cultura, que ademais continúan a ser as mesmas persoas, coñecen o tema de sobra e saben o compromiso que existe.
Entón, como quedamos na xuntanza técnica a que eu asistín, o Concello seguirá encargando proxectos, pero o compromiso é que de todo o que falte chegado o momento, e o momento é agora, o proxecto elaborarase por parte de técnicos da Xunta de Galicia. Ese é o compromiso. Quería aclararlo para todos, que moitas veces as noticias non son claras. Ese é o compromiso. Ben, debatido o tema, penso que todos os grupos mostraron o seu voto. Bueno, non estou segura, así que, señor secretario, que se proceda á votación. Bien, sométese a consideración do pleno unha moción do Grupo BNG sobre a rehabilitación do Parque de Pasatempo. Votos a favor? Abstencións? Gracias. Ben, esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto, bueno, a outra moción de urxencia. Punto seguinte.